O galego, a lingua que falamos, ten moitos séculos de historia, pero pouco máis de 2 décadas con unha normativa oficial. Pero non todo o mundo está de acordo coas normas que elaborou a Real Academia Galega e o Instituto da Lingua. É iso que hai máis de 2 anos acabaron por aceptarse algunhas modificacións que aproximanse cadra algo máis o galego ou o portugués. Hoxe acompáñanos novos días o portavoz do Movimento Defensa da Lingua, unha asociación creada en 1995 que pretende que o galego e o portugués sexan prácticamente a mesma cousa. Carlos Filgueiras, moi bons días. Bon día. A mesma cousa ou a mesma coisa? A mesma cousa, que tamén se di no norte de Portugal. Que modelo exactamente de galego defende o seu movimento? Nos defendemos un galego con unha ortografía propia máis próxima da portuguesa e un galego, sobre todo, con ortografía próxima da portuguesa porque iso significa unhas vantaxes inmelloráveis para a normalización lingüística, porque iso significa unha facilidade de acceder aos mercados de 200 millóns de falantes, que é o que pode vir a facilitar a recuperación real da lingua. Iso significa que se pode reducir a historia dunha lingua a unha cuestión cuantitativa, é dicir, para ter máis éxito, máis proxección no mercado editorial, achegarnos máis a unha lingua porque teña máis falantes, simplemente? Non, non nos referimos a iso. O que acontece é que temos que facer unha diferenza fundamental, que é aquela que se establece entre lingua e norma. Unha cousa é a norma, que é a casaca con que nos vestimos a lingua e que utilizamos para transcribir as nosas palabras, e outra cousa é o que estamos a falar. Nos non pretendemos unha mudanza drástica e forte na oralidade. Si consideramos que a oralidade en que se expresan moitas veces os medios de comunicación, os nosos políticos, debe ser mellorada, mas neste caso estamos a falar realmente dunha mudanza que atinxe a normativa, a esa vestimenta gráfica que reveste a nosa lingua para pasar o papel. Pero realmente galego e portugués son a mesma cousa, porque hai moitos séculos de diferenza ou de evolución distinta entre as dúas linguas. A mesma cousa depende do que falemos. Normalmente volvemos a preguntarnos se con a lingua e que é algo que se utiliza moitas veces por profanos na materia, por xente, por non lingüistas, dunha maneira equivocada. Normalmente nos pensamos que por usar a lingua coñecemos todo dela e temos todos direito a opinar na mesma medida. É claro que todos temos direito a opinar, mas acontece que deberíamos de ser un bocado máis reflexivos. Cando nos dicemos que o galego é a mesma lingua que o portugués, estamos a falar que fai parte do mesmo sistema lingüístico, e un sistema lingüístico ten sentido polas súas variantes, polas súas variacións, non pola súa identidade plena. Sen embargo, unha norma é xustamente iso, debería aglutinar todas as variantes dialectais que están dentro dun idioma. Non lle resta credibilidade a unha lingua que teña varias tendenzas, que non haxe acordo? Bon, a propia lingua portuguesa a nivel internacional pois aínda a día de hoxe está a modificarse, a tentarse unha unificación sobre todo entre o Brasil e Portugal, que son os dous países máis fortes. Si o galego e a Galiza pudesen entrar dentro da comunidade de países de lingua portuguesa e por si propios decidir quais son as súas mudanzas necesarias, o que eles pretenden da norma portuguesa e até que ponto son capaces de aceitala ou de traballar con ela, pois aí sí que estaríamos falando dunha perspectiva totalmente diferente á de hoxe, na que nos movemos nos parámetros bastante opostos. E como se ve o galego desde Portugal? Quero dicir, existe realmente conciencia en Portugal de que en Galicia se fala un idioma moi próximo deles? No ámbito da lingüística e da ciencia, claro que sí. As propostas de diferentes gramáticos e lingüistas como Sintra, como Mira Mateus, sempre tiveron en conta o galego como un dos dialectos do portugués do europeu. Mas, para alén diso, depois no que é na cidadanía, eu, por exemplo, pasei un dos meus anos alá, fixen parte, por desgraza, da plataforma Nunca Máis en Lisboa, e nunca tuve dificultade en ningún medio de comunicación, sempre fun comprendido por todo o mundo e a xente, para alén diso, demostra un certo coñecimento da nosa realidade. Sen embargo, na oralidade, verdade que hai un portugués distinto no sur do país que no norte, a pesar de que a norma se sega dende Lisboa, dende o sur. Vostede, por exemplo, fala un galego reintegrado, pero digamos que é fonéticamente máis próximo o galego estándar, o galego, digamos, oficial, que é un portugués, non? Da mesma maneira que moitas veces a fala dun vellote de Braganza ou de Guimarães está máis próxima do noso galego que do portugués de Lisboa. A norte de Portugal a xente na súa oralidade, polo menos a xente adulta, non se considera parte dese lisboetés, e é algo que sí, que está comezando a afectar tamén a fala da xente xoven do norte de Portugal, mas que para iso, para conservar a súa diversidade propia dentro do seu país, poderíamos ser úteis os galegos. Cando vai acabar esta guerra de normativas? Acabará cando
cando as cousas pois veñan a colocarnos nunha outra situación. Aguardemos que non sexa que, por desgraza, pois a presión do castellano dentro do galego falado na comunidade autónoma galega pois veña a apagar pois a vitalidade da nosa lingua, ou que, por outra parte, pois a outra hipótese que nos vemos é que dentro dun outro panorama sexamos capaces de facer da nosa lingua unha ferramenta de traballo, que é iso que queremos. Nós non queremos o confronto, queremos solucións. Claro, se non queremos confrontamento, por exemplo, e non queremos estar influídos polo castelán, por que nos gusta máis estar influídos polo portugués? Por que non ser unha lingua absolutamente independente das outras dúas? Eu considero que non é unha cuestión de influencias. Nos nascimos, a lingua portuguesa nasceu na Galiza, e depois non podemos esquecer que estamos falando de varios séculos de apagamento na escrita. No momento en que hai que recuperar unha norma escrita, unha norma culta, unha norma literaria, pois o máis razonável sería estar próximos da nosa historia, que é esa e non outra. Depois, durante este século XX, pois a norma reestruturouse a partir do propio castellano e da ortografía castellana, porque era máis simples traballar así cunha populación que non estaba alfabetizada, e que se estaba alfabetizada en castellano. Os tempos agora son outros. Aguardamos que nese sentido muden as vontades e que se procuren os camiños non máis fáceis, sino os millores para Galiza e para o galego. Tamén, por esa regla de tres, tamén era moito máis sinxelo as normas ortográficas do galego ou do castelán ou do portugués que as do latín. En todo caso, se a lingua é algo vivo que evoluciona, que os falantes a facemos, non resulta algo artificial impoñer unhas normas que non se escoitan na rúa? É que eu o que non concordo de base que as normas da oficialidade se escoiten na rúa. Quer dicer, non podemos esquecer que neste país as crianzas que máis reproban os exames de galego moitas veces son os galegofalantes, porque son aqueles que non teñen que aprender un código artificial, e son aqueles que non se ven na obriga de dicer ver á rúa simplesmente porque aparece nun código lingüístico. Depois, en cuanto á simplicidade da norma, pois para iso sería mellor escribir todo con ves e prescindir dos ves e os subes e facer outras cousas que, desde o ámbito da lingüística non estarían moi ben vistas. Vostede como cree que percibe a cidadanía galega o reintegracionismo? A percepción no caso de existir, porque nen sempre existe e nen sempre se fala disto en aulas, nen sempre se fala do traballo da xente, e ás veces non é tan simple chegar aos medios de comunicación. De percibirse non creo que sexa como nada malo, sobre todo cando estamos falando de xente que traballa dignamente, dando o seu tempo a cambio de nada. A nós non nos paga ninguén normalmente por facer nada porque estamos de fora da oficialidade, e sobre todo tentando ofrecerlle unha perspectiva, sobre todo económicamente mellor. É lícito a utilización política dun idioma? A utilización política dun idioma? A lingua é de todos. O noso galego é de todos, fundamentalmente de todos os que queremos falalo, e fundamentalmente somos esas persoas que deberíamos decidir cual é a súa escrita. Mas eu non creo que por unha ou outra condición política os galegos estexan máis próximos de unha ou outra normativa. Fundamentalmente, por exemplo, a nosa asociación reúne xente de diferentes ideoloxías, xente que acredita na existencia da nación e xente que non acredita na existencia das nacións. Entón, dificilmente podemos pensar que hai unha ideoloxía detrás disto. Quere dicir que reintegracionismo e independentismo non son a mesma cousa? Non necesariamente. Eu xa digo que traballo con compañeiros que non acreditan na existencia das nazóns, de ningunha nazón, e que igualmente son capaces de preocuparse pola súa lingua e de comprender e de ver como cualquier un que hai un algo detrás que nos fai a mesma lingua e que faría con que todos vivísemos mellor con unha outra casaca ortográfica. Depois tamén non podemos esquecer que, por exemplo, e ahora que falas de independentismo, hai formacións independentistas neste país como a Frente Popular Galega que teñen en Ferrín, no seu líder, un dos isolacionistas máis convencidos deste país e máis agresivos co reintegracionismo. É verdade, efectivamente non é reintegracionista e a pesar deso a súa ideoloxía si se achega a FPG. Outra pregunta, o galego nos medios de comunicación, un tema que apuntaba ao principio da entrevista. Que carencias aprezan dende o movimento a defensa da lingua? Carencias supoño que as mesmas que se perceben noutros ámbitos do público da nosa realidade. A formación a nivel xeral nos liceos, nas escolas, é bastante básica en cuanto a nosa lingua, e o uso diario continúa a non ser normal, a non ser natural. En cuanto a lingua non dé uns rendimentos, en cuanto a lingua non sexa unha ferramenta útil que serva para algo, dificilmente
poderemos ter un outro panorama. E é claro que iso acaba por transmitirse na vida privada e na vida pública de todos os días. Vostedes tamén están traballando no aspecto da educación. Vostedes pretenden que o portugués sexa un idioma que se imparta no ensino secundario como segundo idioma, con total normalidade, vamos. Conseguiron algo, porque vostedes xa falaron ca Consellería, non? Nos estamos a traballar pola implantación do portugués como materia optativa, como lingua optativa. Quer dicer, un estatus similar ao que a día de hoxe ten o francés en moitos liceos, no que as aulas son de 2 horas a semana. Non sería unha sustitución do inglés e non sería segundo idioma, sería segunda lingua estranxeira. Fundamentalmente pedimos isto amparados no novo marco europeo e tomando como exemplo a política lingüística respecto do portugués que seguiu a Xunta de Extremadura. Hoxe en día hai 9.000 alumnos na Extremadura de lingua portuguesa e reclamámoslo fundamentalmente porque os fondos FEDER e o Plan Interreg están aí para facer desaparecer as fronteiras lingüísticas. Nas últimas legislaturas estes diñeiros gastáronse nun museo do viño e en recuperación de casas reitorais, cosas moi dignas pero que deberían ser feitos con outros diñeiros, e nos acreditamos en que facernos parte desa nova Europa sin fronteiras lingüísticas, da comunicación, tracerá moitos beneficios para a nosa populación, e iso é fundamentalmente o que necesita a lingua e os galegos. Xa para rematar, é simplemente unha pregunta, é simple curiosidade, unha pregunta persoal. A súa primeira lingua, a lingua materna, cal foi? A verdade é que o meu caso é un pouco curioso, porque compartiron os meus pais en certa medida as dúas linguas, pero hai que recoñecer que o predominante o castellano, porque na década de 80 para a maior parte da población estaba claro, a lingua na que se inviste é a lingua que dá diñeiro. Nós queremos a día de hoxe que o galego sexa capaz de dar diñeiro tamén e de poder invertir este tipo de situacións. Non é un caso tan extraño. Sí, a ver que acontece, é certo que o galego ten que converterse tamén nunha lingua de puxanza económica, non? Pois moitas grazas, obrigado, que deberíamos dicir? Grazas ou obrigado? Obrigado, está ben? Obrigado, está ben, e bon día. Bon día. Ata logo. En todo caso, que se poida falar deste e de outros moitos asuntos que, como dicía o noso convidado Carlos Figueiras, non sempre tiñan cabida nos medios de comunicación e nos foros de debate. Rematamos o tempo da entrevista.